Sí, moi brevemente a modo de introducción. Sinalar o que comentábamos todas as que estamos aquí presentes hoxe antes de comezar o debate, non? Que é unha mágoa que efectivamente solamente haxa unanimidade de mulleres nun foro para falar de temas de violencia de xénero e non de economía, infraestructuras ou outras áreas pois tradicionalmente masculinizadas, non? Desde a Alternativa Galega de Esquerda e desde a Nova consideramos que efectivamente a agresión machista, a violencia machista é o punto que se ve, o punto máis visible da violencia de xénero, non? Entendemos que a violencia de xénero non se pode reducir solamente a visualizar, a identificar e a criminalizar efectivamente pois as agresións psicolóxicas e físicas hacia as mulleres, non é moito máis, e consideramos que se trata dun problema de violencia estructural. É dicir, que xa no sistema, desde que nacemos, nos están condicionando a través dos estereotipos de xénero, a través da socialización, da educación, do ensino, os medios de comunicación, a igrexa, é dicir, son moitos factores que alimentan esos estereotipos, non? De que a muller é máis débil, o home é o que ten a vida pública, é o máis forte, non? Son certos estereotipos que temos asimilado como tradicionais, pero que ao final sí que fan moita mella no concepto que temos ao final e que traen como consecuencia extrema, última, pois este tipo de agresións de violencia que eu chamaría terrorismo, non? Porque é un grupo efectivamente concreto de homes, non? Que a través do medo coaccionan e fan imposible pois vivir a mulleres, nenos e a todo o entorno familiar, non? Polo tanto, eu penso que para atacar o problema, por unha parte, hai que efectivamente identificar o resultado final e máis visible, que é, tristemente, o asasinato machista, pero, por suposto, todas as causas internas do sistema, estructurais, que fan que cheguemos a que o machismo pois este implícito na sociedade de maneira moito máis oculta e máis legitimada. A fío deste tema que estamos falando de cifras, precisamente o Observatorio Nacional da Violencia de Xénero, na súa página web, é dicir, hai cifras que se poden consultar e son públicas, polo tanto, non hai moita discusión, non? Nos últimos 2 anos de goberno do Partido Popular a nivel estatal se reduciu un 47%, datos do Observatorio Nacional de Violencia de Xénero, o orzamento destinado a igualdade un 30% o destinado a prevención e un 94% destinado a políticas de formación e emprego para mulleres vítimas de violencia de xénero. Son datos, desde logo, que falan por si solos, non? E, desde logo, se unha muller efectivamente víctima de violencia de xénero se lle recorta o centro de asistencia co seu educador social, asistente social, psicólogo, etc. Non? Se deixan, en moitos casos, o se pecho, se deixa cun servizo mínimo de un administrativo ou administrativa e pouco máis, non? Se non se lle dan alternativas para que esa muller sexa independente, autónoma, economicamente e poida traballar pola súa conta, polo tanto, decidir fuxir desa situación ca súa familia e emanciparse, non? Se non se lle dan alternativas, obviamente, os casos de violencia de xénero van a seguir aumentando como están aumentando. Non se pode dicir que están aumentando os casos e, sin embargo, recortar en recursos para frenar esta sangría, non? Esta laca social. Desde logo, me parece unha postura moi cínica dicir que, efectivamente, hai que combatir isto e recortar, porque son recortes ideolóxicos en materia de xénero, non? Son datos que son datos públicos e se poden consultar. A mí me gustaría... Absoluto de acordo, penso que estamos involucionando nos últimos anos. Si collemos os datos da xente nova adolescente nestes casos, non? De 13, 14, 15, 16 anos, pero iso é violencia estructural, que te collan o móvil a túa parella para revisarte, que non te deixe levar un tipo de roupa concreta, ou que non é que non che deixe, pero te coaccione de alguna maneira non directa, non? Que esa violencia que non se percibe tan facilmente, non? É dicir, todo este tipo de comportamentos que están tendo as adolescentes e os adolescentes de agora, a mí me preocupa moitísimo, por eso digo que estamos involucionando, porque está comenzando non a agresión, pero sí comportamentos machistas desde idades moi prematuras. Por que? Porque a sociedade, ao final, a túa pregunta tamén, o fío da túa pregunta, somos individuos sociais, somos animais sociais, vivimos rodeados, vivimos nun sistema que nos está bombardeando desde todos os polos, desde os medios de comunicación, ensino, igrexa, moda, é dicir, é que estamos rodeados de unha política, de un sistema que é patriarcal e machista, polo tanto, é que somos víctimas e hai que axudar a facer ver que non é o correcto, que non é o xusto e que hai alternativas ante esa situación, non? Que comentábamos de machismo, non? Entón eu penso que
que a solución pasa por, efectivamente, dotar de recursos as políticas de igualdade e porque as mulleres e homes feministas, que feminismo non é outra cousa máis que loitar pola igualdade de dereitos e oportunidades entre homes e mulleres, nos unamos, non? Porque eu penso que neste tema todos os partidos políticos deberamos por lo menos que queremos unha xustiza social, deberamos estar xuntos, sin siglas, e loitar desde o feminismo por de alguma maneira, equilibrar a débeda histórica que hai coas mulleres, non?